Pero hai un momento en que este tipo de literatura que facía Cunqueiro foi contestada en Galicia, foi contestada polos autores que habitualmente veñen sendo denominados como a nova narrativa. Eu prefiro denominalos as novas escritas. Hai un momento en que Rodríguez Mourullo, Méndez Ferrín, aínda que logo Méndez Ferrín este sexa un gran seguidor, un gran admirador e incluso considérase en certos momentos seguidor confeso de Cunqueiro, Xoán Casal, outros autores que formaban parte, polo tanto, dese movimento das novas escritas, reaccionan contra ese tipo de literatura. Deciden que hai que escribir outro tipo de cousas. Por outro lado, tamén, máis ou menos nesa mesma altura cronolóxica, recibimos o impacto da obra en galego de Blanco Amor e imos recibir tamén o impacto da narrativa de Neira Vilas. É dicir, un tipo de narración que se enfrenta ao que estaba facendo Cunqueiro, que neses momentos por así decirlo, o narrador orgánico de Editorial Galaxia, do proxecto liderado por Ramón Piñeiro, e, polo tanto, toda esta serie de xente que escribe nestes momentos fai unha contestación á obra de Cunqueiro. Unha contestación na que se acusaba a don Álvaro de facer unha literatura de carácter evasivo, unha literatura non comprometida ca realidade e, polo tanto, afastada do que se consideraban as necesidades socioculturais ou sociopolíticas da Galicia daquel tempo. E, de alguma maneira, os tres libros, aínda que están separados no tempo, sobre todo o último, os outros feirantes, os tres libros que Cunqueiro escribe nesta época, a Escola de Menciñeiros, non? Supoñen, e xente de aquí a colá, supoñen de alguma maneira a resposta que Cunqueiro vai dar a ese tipo de literatura. O que pasa que é unha resposta moi singular, porque Cunqueiro, que é fiel sempre a si mesmo, en realidade o que sigue xogando co mito. O que acontece é que agora o mito está extraordinariamente popularizado, está enraizado nunha realidade galega máis próxima e explora todas as posibilidades antropolóxicas. E recordemos unhas palabras que el mesmo dixo, que son retratos da nosa tribu, pois hai que recoñecer que efectivamente constitúen iso. Son retratos da nosa tribu. Sobre todo para aquelas persoas que temos unha certa idade, como é o meu caso, os personaxes que aparecen, como digo, en xente aquí a colá ou na Escola de Meciñeiros ou nos outros feirantes, son personaxes recoñecibles, son personaxes que aínda forman parte da nosa infancia ou da nosa adolescencia. Son esas historias de tolos, de seres extravagantes, de personaxes míticos, no máis amplo sentido do termo, que poboaron a nosa propia existencia, historias que todos escoitamos contar aos nosos maiores, aos nosos veciños, aos nosos devanceiros. E Cunqueiro explora iso como unha resposta a aqueles que acusaban, polo tanto, de facer unha literatura evasiva, é unha resposta galega, é dicir, escribe desde a antropoloxía galega, ten vontade de facer o relato da nosa tribu. Pero, en realidade, creo que convén recalcar isto, en realidade non se trata de dous mundos completamente diferentes, non hai un Cunqueiro cosmopolita e un Cunqueiro folclorista, todo o contrario. Realmente todo iso está perfectamente engarzado, constitúe un todo que responde, polo tanto, a esa vontade universalista, a esa vontade de renovación continua da tradición que o grande autor de Mondoñedo tivo. Xa máis en concreto, con respecto aos relatos, a triloxía de relatos galegos, podría dicirse
que Cunqueiro o que fai é aquilatar, o que fai é traballar aquilo que fixeron outros autores galegos, por exemplo, Ángel Fole, alguén que tamén traballou no folclore, pero Cunqueiro culturiza, entre comiñas, non? Todo ese mundo, pero sen que se note. Realmente faino, e esta é outra das características esenciais da súa obra para min, faino desde unha sutilidade, desde un manexo exquisito da linguaxe que fai que de repente atopemos nunha feira galega a Ulises ou a Teseo ou non sei, a Edipo con a maior tranquilidade, convertido nun feirante, convertido nun tratante de cabalos, convertido nunha personaxe máis que resulta perfectamente recoñecible. E eu penso, e con isto xa vou concluindo, penso que esa é a terceira característica que define fundamentalmente a súa obra. Ser alguén que perfectamente este capaz de facer partícipes da literatura culta a un cabalo, a un ferreiro, a un carpinteiro, a un tratante de gado, e, por outro lado, conseguir que seres que forman parte da mitoloxía clásica se transformen a súa vez en ferreiros, en tratantes, en cabalos, no que faga falta. Artellar armoniosamente todo ese todo, e sempre dentro dunha prosa a cabalo entre o humorismo e o preciosismo, pois produce unha marca de singularidade moi nítida. De feito, todos, hai algúns autores da literatura universal que xeraron un adxetivo. Todos decimos kafkiano ou decimos borgiano, para referirnos a certo tipo de personaxes ou de situacións. Pois hai un estilo e hai unhas historias cunqueirianas que son facilmente recoñecibles. Talvez o único perigo desa literatura é que limita consigo mesma, e ata certo punto doado tentar imitar a Cunqueiro, como é ata certo punto doado tentar imitar a García Lorca, ou é moi doado tentar imitar as cantigas de Amigo. Un pode coller e colocarse, pero bueno, está facendo sempre unha imitación. Como digo, ese é o límite dese tipo de literatura. É unha literatura inmorredoira, desde logo, unha literatura da que sempre disfrutaremos, pero é unha literatura que está nítidamente cinxida a unha personalidade e a un proxecto moi concretos como foi o que levou a cabo don Álvaro.